Bueno, bos días. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes sobre os que tratamos e acordamos. O primeiro ten que ver xa cos actos que a Xunta de Galicia, e a partir de agora, logo xa da confirmación dos beneficios fiscais para o acontecemento Xacobeo, a partir de agora empezaremos cunha preparación, cunha planificación moito máis intensa. Queremos que haxe unha programación moi amplia, xa o temos dito noutras ocasións, o máis inclusiva posible, o máis posible, coa máxima presencia posible en todo o territorio e tamén non só concentrado no ano 27, lóxicamente é onde haberá máis actuacións, pero tamén este ano 26 e tamén en parte do 28, que ata ese ano se estenden os beneficios fiscais. Hai programas que xa están en marcha, un deles é o Teu Xacobeo, que xa foi un programa de moito éxito no ano santo anterior, que son axudas directas para proxectos, para pequenos proxectos que poñen en valor o ano santo. O Teu Xacobeo convocouse á espera de que se confirmara o que agora xa é unha realidade e, polo tanto, esa convocatoria, digo que se confirmaron os beneficios fiscais, esa convocatoria realizada hai uns meses con 3 millóns de euros. A idea era 1 millón para actos neste ano 2026 e 2 millóns para actos no ano que ven. Pois o que fixemos hoxe foi aprobar as axudas para os proxectos seleccionados neste ano 2026 por 1 millón de euros, que van formar parte, por tanto, da programación no marco do Xacobeo 2027, pero actos que se desenvolverán a partir de agora ata que remate o ano 2026. Houbo 314 solicitudes, xa digo que é un programa de moito éxito, foron seleccionados 56 proxectos, 38 presentados por empresas, a maioría pequenas empresas e autónomos, e 18 por entidades sin ánimo de lucro. Son proxectos no eido artístico, 31, 10 vencellados ao patrimonio, 7, do ámbito social 6 e 6 tamén deportivos. Son festivais de música, teatro, danza, cine, visitas teatralizadas a elementos patrimoniais, torneos deportivos, promoción da participación de persoas maiores ou persoas con algún tipo de discapacidade, intercambios interxeracionais. Bueno, como decía, ao final 56 proxectos seleccionados de 314 presentados. Esta é a primeira edición, a segunda, dotada de 2 millóns de euros, lanzarase en outono para organizar proxectos no ano 2027 e seguimos traballando no que esperamos sexa un gran Xacobeo. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe aprobamos axudas para desenvolver películas, series e documentais en Galicia, dado o gran momento que o sector audiovisual está experimentando en Galicia. O que facemos é multiplicar por 4 nesta convocatoria as axudas da convocatoria anterior. 1,2 millóns de euros en total. Ademais, ampliamos o prazo no que se poderán desenvolver os proxectos que teñan subvención. Damos un prazo de 24 meses en lugar dos 12 meses habituais e verán dirixidos a sufragar custes de persoal, material, elaboración de guións, logística ou participación en mercados especializados. Insisto, multiplicamos por 4 o apoio ao sector audiovisual con 1,2 millóns de euros. E outro acordo en materia de cultura, os acordamos lanzar axudas para programas sociais dirixidos á mocidade con cargo ao 07 do IRPF que distribuye a Xunta de Galicia. 1,8 millóns de euros para entidades do terceiro sector que realicen programas dirixidos á mocidade ou de fomento do voluntariado. Axudas ata 30.000 euros para desenvolver programas específicos que teñan que ver con actividades juvenís ou con actividades de voluntariado. E último acordo da Consellería de Cultura, neste Consello foron varios, unha iniciativa pioneira, a primeira vez que vai ter lugar, ten un triplo obxectivo esta iniciativa, que é recuperar oficios tradicionais, garantir a rebuda xeracional nestes oficios e fixar poboación dos pequenos concellos. E para logralo, o que fixemos foi poñer en marcha a Rede Galega de Oficios Vivos, así se vai chamar, que é un voluntariado interxeracional para conservar e promocionar traballos tradicionais e artesáns
en concellos rurais. Esta rede galega de oficios vivos vai supoñer que 17 expertos artesáns impartan xornadas de divulgación, de obradoiros, a mozos e mozas nunha vintena de pequenos concellos. Van ser todos profesionais de máis de 55 anos que buscan difundir o seu coñecemento e garantir a remuda xeracional das actividades ás que se dedican. Irán dirixidas a mozos de entre 16 e 35 anos que se poderán inscribir na páxina de voluntariado da Xunta e a partir deste mes de xullo empezarán estas charlas, estas jornadas de divulgación, xa digo, por parte de artesáns de máis de 55 anos para intentar atopar relevo e que este relevo sexa en pequenos concellos. A proposta cambio de acordo, a proposta da Consellería de Educación, coñecimos as previsións de, como todos os braos, de actividade constructiva da Consellería nas diferentes centros de titularidade pública que existen en Galicia. Aproveitamos sempre estes meses nos que non hai curso escolar para facer reformas en moitos centros educativos, algunhas pequenas reformas que co período estival é dabondo para poder rematalas ou para acelerar, cando falamos de grandes obras, intentar, dado que no resto do curso hai que compatibilizar o funcionamento do centro coas obras, intentar concentrar, cantos máis traballos mellor, nestes meses nos que non hai clase. Neste brao, imos destinar, a Xunta vai destinar 86,7 millóns de euros para facer ao redor de 400 obras en 364 centros escolares de Galicia. Prácticamente un de cada 3 centros escolares en Galicia, centros públicos, vai ter algún tipo de actuación ou ben pequena reforma ou reformas moito máis grandes. Por exemplo, 80 millóns van ser para 61 obras de gran envergadura, que non se van rematar no verán, prácticamente ninguna, pero é certo que terán unha intensificación dos traballos, e 7,2 para 329 obras de menor tamaño, e estas sí, salvo unha excepción, inícianse e remátanse durante estes meses. E para os vindeiros meses seguimos traballando, 369 millóns de euros se van investir no chamado Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, sobre todo para a construción de novos centros. Outro acordo en materia de educación, por dar os antecedentes, decir que os antecedentes dos que deriva este acordo, que o Centro Estatal e de titularidade estatal e o CEDETI, que é o Centro Estatal para o Desenvolvemento da Tecnoloxía Industrial, ten un programa que se chama Programa Neotec para axudar as startups que queren poñer no mercado produtos ou servicios novidosos. Que problema hai? Que hai moitas solicitudes, polo tanto, cando se esgota o crédito, hai proxectos interesantes, proxectos viables, que non atopan este crédito. Pois o que facemos, non é o primeiro ano que imos facer, é axudar a estas startups galegas que optan a axudas do programa Neotec do CEDETI e que quedanse fora. Como non queremos que queden nun caixón, porque os consideramos viables, poñemos un suplemento para que tamén accedan a estas cantidades. Dende que empezamos a dar estas axudas, non é o primeiro ano, axudamos a 34 empresas, 11,7 millóns de euros e 220 empregos creados. Pois hoxe o que acordamos é seguir con estas axudas complementarias e hoxe acordamos destinar 2,6 millóns de euros a axudas para rescatar eses proxectos galegos que quedaron fora do programa Neotec do CEDETI. Poderán recibir ata 325.000 euros e terán especial preferencia, agora de obter estas axudas da Xunta, as startups que presenten proxectos relacionados co que consideramos sectores estratégicos, biotecnoloxía, inteligencia artificial e tecnoloxía cuántica. Outro acordo, proposta da Consellería de Emprego, nas súas competencias de comercio, hoxe autorizamos un convenio entre a Xunta de Galicia, a Diputación de Ourense e o Concello de Ribadavia para facer unha reforma integral da súa praza de abastos. Son 1,6 millóns de euros, a Xunta chega 1,1, que é o 70% do custo da obra, e ao rematar esta reforma integral, a intención é que a praza
de Abastos de Ribadavia poida acadar o selo de mercado excelente que agora mesmo teñen en Galicia 5 prazas, as de Tomiño, Vilagarcía, Pontedeume, Carballo e Ribeira. A proposta da Consellería de Facenda, nas súas competencias da Axencia de Novas Tecnoloxías, e como continuación o Plan Director das TIC, que recordarán aprobamos a semana pasada en Consello da Xunta, eran 62 millóns de euros ata o ano 2028, hoxe fixemos un balance da actividade da evolución do sector TIC en Galicia, que é un sector estratégico con plan director dende a semana pasada. Os datos o que din é que Galicia logrou crear 4.000 novos postos de traballo no sector TIC solo nos últimos 4 anos. Saen máis de 24.000 profesionais, casi 25.000, que traballan no sector TIC en Galicia. Outros datos do balance, agora mesmo hai 3.100 empresas TIC en Galicia, algunhas moi grandes, outras de pequeno tamaño, son un 2,5% casi máis que o ano pasado, a evolución en 4 anos sería aínda máis alintable. A facturación medrou nos últimos 12 meses un 6%, está en 4.000 millóns de euros, e o 76% das TIC galegas xa traballan como ferramenta fundamental coa inteligencia artificial. Incrementouse moitísimo a presencia, xa digo, 7 de cada 10 firmas TIC galegas traballan con inteligencia artificial agora mesmo, moito máis que hai 4 anos. E tamén este balance detecta outros problemas que precisamente o Plan Director das TIC quere solucionar. O casi o máis común afecta o 68% das empresas TIC en Galicia que recoñecen ter problemas para atopar profesionais formados no sector STEM, no sector que ten que ver coas ciencias e nova tecnoloxía. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, aprobamos un novo proxecto industrial estratégico, un novo PIE, que afecta ao futuro centro de incubación de ovos que a empresa Avigal vai instalar no Concello de Friol, en Lugo. Vai ser unha planta piloto porque vaise probar tecnoloxía avanzada en materia de digitalización, bioseguridade, automatización de procesos para despois aplicar as 218 explotacións que Avigal ten en Galicia. Esta planta piloto que os obtén o PIE, a idea é producir 62 millóns de pitos ao ano e 1,5 millóns de ovos a semana nesta futura planta que empezará a construirse unha vez obtida esta declaración de proxecto industrial estratégico. O investimento é importante, 28 millóns de euros, e a previsión é que antes de que remate o ano 2027 a planta pode estar en funcionamento. Con este PIE que os declaramos son 17 os PIEs declarados a día de hoxe pola Xunta de Galicia en todo o territorio galego, nas 4 provincias. Acordos en materia da Consellería de Planificación de Infraestructuras e de Vivenda, primeiro os de infraestructuras, como facemos habitualmente. Seguimos co plan de sendas e hoxe acordamos licitar as obras de construción dunha senda peonil e ciclista no Concello de Marín. Estará a marxe esquerda da estrada Pontevedra 313, investimento de 750.000 euros, entre as zonas de Cadro e de Cadrelo, 1 quilómetro de longitude e prazo de execución 12 meses. E acordo en materia de vivenda, como prácticamente todos os consellos da Xunta para lograr ese obxectivo de duplicar o parque en 4 anos, hoxe aprobamos licitar as obras de construción de 58 novas vivendas de promoción pública no barrio do Bertón, en Ferrol. 10,2 millóns de euros para esta licitación de obras nunha parcela propiedade da Xunta de Galicia de 1.900 metros cuadrados na zona do Bertón, ali onde estamos concentrando a maior parte, a práctica totalidade dos esforzos de construción de vivenda pública en Ferrol, e con este acordo de licitación de obras por 10,2 millóns de euros xa son 350 vivendas de promoción pública que a Xunta está desenvolvendo no Concello de Ferrol. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, como vimos facendo nos últimos consellos, facemos balance do minuto resultado das obras de colaboración cos concellos para saneamento e depuración. Neste caso é a Mariña, case 80.000 persoas vense beneficiadas pola colaboración da Xunta de Galicia. Dende o ano 2009
A Xunta investiu máis de 22 millóns de euros en infraestructuras hidráulicas na Mariña. Imos seguir. Agora mesmo hai 36 millóns de euros en novas actuacións para modernizar a rede de abastecemento e de saneamento dos concellos da Mariña luguesa. Hai moitas actuacións, a EDAR de Foz, que vai estar lista no ano 2027, 14 millóns de euros, moi necesaria nun concello que multiplica moi sensiblemente a súa poboación nestes meses nos que estamos, do Brao. 8,7 millóns de euros na depuradora de Burela, que iniciará as obras en poucos meses. En Viveiro, en Celeiro, 4,1 millóns de euros, mellora da depuradora 3,9, e ampliacións moi recentes, por exemplo, das depuradoras en Cervo e en Sobe. Co que levamos investido, que xa temos comprometido, o investimento da Xunta en obras de saneamento e depuración á Mariña chegará a 60 millóns de euros nos últimos anos. Cambio de acordo, medio rural. Por estas datas aprobamos un acordo que xa se ven de uns canto de anos anteriores e que complementa todo o dispositivo de loita contra os incendios forestais. Temos o maior orzamento da historia de Galicia en prevención de incendios, no Pladiga, outro día se reflectía 213 millóns de euros. Seguimos incrementando a colaboración cos concellos para a limpeza das faixas. Reforzamos o dispositivo antiincendios, máis medios aéreos, 42 novas brigadas, 30% máis de cámaras de vixiancia, esa nova APP Alume, para que calquera cidadán poida dar conta dun incendio. E hoxe acordamos, este acordo, seguir colaborando, o que o Ministerio de Defensa máis ben siga colaborando coa Xunta de Galicia, a través das patrullas de vixiancia nos montes galegos para facer labores de prevención e de vixiancia e de disuasión contra os lumes forestais. Van ser 35 patrullas militares terrestres, tamén complementada co uso de drons, e estarán dende o 10 de agosto ao 25 de setembro o importe 594.000 euros. Ose, sigo en sector primario, cambio a Consellería do Mar. Levamos tempo reclamando unha política pesqueira común máis forte, máis acaída dos intereses de Galicia, fundamental facelo neste momento onde se está diseñando esta futura política pesqueira. Queremos que sexa máis sostible, máis viable. A semana pasada a Consellería do Mar presentaba en Bruselas un manifesto de varios territorios, pero liderado por Galicia, sobre as demandas precisamente que as rexións europeas temos cara a nova política pesquera da Unión Europea. Ose, ratificamos este manifesto por parte da Xunta de Galicia que alerta que nos últimos anos a frota europea está experimentando un descenso notable, mentras que siguen aumentando as importacións de peixe de outras zonas fora da Unión Europea. E, polo tanto, volvemos demandar novamente, facemos neste manifesto que hoxe ratificamos, que é necesario que o peso dos factores económicos e sociais se tidos en conta tamén na política agraria común, sin desbotar os ambientais. A creación de postos de traballo, o movimento económico, ten que adquirir moita máis importancia, porque, senón, a consecuencia é que seguimos externalizando o noso sector pesqueiro a terceiros países que, ni moito menos, en algúns casos, cumpren coas estrictas exixencias que se lle poñen a flota europea e, polo tanto, a flota galega. Varios acordos en materia de sanidade. O primeiro, hoxe aprobamos o Plan Galego de Saúde Ambiental, que ten unha dotación de 2,7 millóns de euros entre este ano no que empezará o ano 2030, e que ten como objetivo previr enfermidades relacionadas coa contaminación ambiental e promover contornas máis saludables. A OMS, a Organización Mundial da Saúde, nos seus últimos informes afirma que a cuarta parte das enfermidades están asociadas, en moitos casos directamente, a factores ambientais. E, polo tanto, estes 2,7 millóns de euros irán dedicados a seguir reforzando o control dos factores de risco ambiental, polución, ruido, verquidos, seguir ampliando as inspeccións para asegurar o cumprimento, seguir usando as novas tecnoloxías para elaborar modelos predictivos e adiantarse a posibles problemas de saúde derivados de factores medioambientais. Outro acordo, seguimos adoptando acordos en materia de loita contra o cancro. Hoxe tomamos 2 acordos de compra que, ademais, están dentro da nova política da Xunta de Galicia en materia de sanidade de facer compras polo sistema centralizado,
sistema que permite aforros importantes. É un dato, só no ano 2025 as compras centralizadas que imos seguir estendendo supuxeron un aforro conxunto entre todas de 32 millóns de euros nun ano. E, polo tanto, hoxe tomamos dos novos acordos que teñen que ver coa loita contra o cancro. Son 48 millóns de euros para a compra de medicamentos de última xeración para loitar contra dous cancros moi estendidos, o cancro de mama, que é o tumor máis frecuente entre as mulleres galegas, e tamén o tumor o cancro de ovario. Por unha banda, 36 millóns de euros para adquirir anticorpos monoclonais para tratar o cancro de mama. Son tratamentos que teñen vantaxes moi importantes sobre a quimioterapia convencional, menos agresivos e máis eficaces. 36 millóns de euros para a adquisición destes anticorpos contra o cancro de mama. E outro acordo, decía que en total son 48 millóns de euros, son 11,7 millóns de euros para comprar 3 novos tipos de medicamentos de precisión na loita contra o cancro de ovario. Permiten personalizar a terapia e fainos moito máis efectivos e con moitos menos efectos secundarios. Últimos dous acordos, os dous de política social, o último o explicará a conselleira máis polo miúdo. O primeiro ten que ver coa intención da Xunta de Galicia de seguir estendendo a rede de casas do maior que agora mesmo están espalladas por todo o rural galego. 148 casas do maior están ahora mesmo funcionando e, como queremos seguir, como decía, incrementando estes espazos, hoxe acordamos destinar 550.000 euros para seguir promovendo a posta en marcha de 10 novas casas do maior entre este ano no que estamos e o ano que ven. Suporía 50 novas prazas, chegaríamos no 2027 a 800 prazas en casas do maior por toda a xeografía galega. O último acordo que vai destinado a seguir avanzando na prevención e loita contra a violencia machista. Somos un referente neste eido en moitos aspectos. Fomos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei específica nesta materia. Tamén somos pioneiros e agora mesmo a única comunidade autónoma que mantén, sobre todo en hai moitos anos, a axuda a todas as vítimas de violencia machista que denuncian e se separan do seu agresor. Tamén ofrecemos atención psicolóxica gratuita, hai unha extensa rede de casas de acollida e seguimos aumentando prazas e reforzamos, recentemente había un acordo con o Consello da Xunta de Galicia, recordarán, reforzamos a rede dos chamados CIN, os Centros de Información á Muller. E como queremos seguir traballando, as novos perigos respecto á violencia machista tamén chegan ás redes e a todo o que ten que ver con novas tecnoloxías e con Internet. Hai unha nova cara de violencia machista, a violencia digital, contra a que hai que seguir loitando. Hoxe aprobamos o proxecto de lei de medidas integrais contra o acoso e a violencia digital en Galicia. Vai ser a primeira lei de toda a España neste eido. Para explicarla máis polo miúdo, dou a palabra á conselleira. Bueno, moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos. Nos últimos anos, Galicia ten realizado importantes avances na prevención e na loita contra a violencia de xénero. Marcamos un fito histórico a nivel estatal, como decía o presidente, aprobando a primeira lei específica nesta materia, que é unha normativa que cos anos fomos mellorando para incluir novos tipos de violencia contra as mulleres, como pode ser a violencia sexual, a vicaria ou a trata. Tamén fomos a primeira comunidade autónoma en ofrecer unha prestación económica periódica anual para todas as vítimas. Contamos con servicios de atención psicolóxica e xurídica gratuita, así como programas para favorecer a inserción laboral. Temos nestes momentos unha extensa rede de casas de acollida que estamos ampliando cun novo centro en Santiago de Compostela, un centro pioneiro para todas as mulleres que son vítimas, pero que ademais padecen algún tipo de adicción, e reforzamos a rede de información á muller coa posta en marcha de 4 novas unidades móviles para acercar todos estes servicios a cada recuncho de Galicia, especificamente aos concellos máis rurais e aos campus universitarios.
Todos estes son exemplos do innegociable compromiso do Goberno galego na loita contra todas as formas de violencia de xénero. Un compromiso que se enfronta aos novos desafíos neste ámbito que supoñen o uso das novas tecnoloxías da información e da comunicación, como poden ser internet ou as redes sociais. Sen dúbida, son ferramentas que nos brindan a todos grandes oportunidades, pero que tamén presentan importantes riscos. E un destes riscos é a violencia digital. Ante este novo reto, volvemos a tomar a dianteira dende Galicia coa Lei de Medidas Integrais contra o Acoso e de Violencia Digital de Galicia, que ademais vai a ser a primeira normativa deste tipo a nivel nacional e tamén a nivel europeo. En setembro, como saben, do ano pasado, iniciamos os trámites desta lei, sometendo o seu anteproxecto a consulta pública para que as entidades, pero tamén que toda a cidadanía interesada, presentaran as súas achegas. Presentáronse alegacións por parte de 9 entidades, admitíronse varias delas, principalmente as que afectan a aspectos técnicos como son do propio texto ou tamén outras medidas orientadas ao reforzo da protección das vítimas con discapacidade ou das persoas trans. E, como saben, tamén mantiven reunións directamente con vítimas, tamén con todos os seus familiares, precisamente para escoitar as vítimas, as súas familias e coñecer de primeira man cales son as súas necesidades e as súas demandas. Unhas reunións que foron moi enriquecedoras e que tamén serviron para apuntalar este texto. Hoxe, unha vez rematada esta fase de consultas, o anteproxecto regresa ao Consello da Xunta de Galicia para a súa aprobación, e unha vez xa aprobado, o seguinte pase é o seu envío ao Parlamento de Galicia para iniciar a súa tramitación na Cámara cando comece o novo período de sesións. A previsión é que esta lei quede aprobada este mesmo ano 2026. O anteproxecto está composto de 4 títulos, 26 artigos, 2 disposicións adicionais e 3 disposicións derradeiras. En canto aos obxectivos que perseguen, son fundamentalmente 4. En primeiro lugar, establecer os principios reitores de actuación no ámbito da comunidade autónoma en materia de acoso e violencia digital. En segundo lugar, regular medidas de sensibilización, prevención e detección. En terceiro lugar, o obxectivo é promover de forma permanente a formación de todo o persoal, tanto da Xunta de Galicia, do sector público, pero tamén das forzas e corpos de seguridade do Estado. En cuarto e último lugar, establecer medidas de protección e de apoio a todas as vítimas. Así mesmo, como xa coñecen, as principais medidas que contemplan esta norma son a inclusión obrigatoria de contidos formativos en competencia digital nos currículos de todas as etapas educativas non universitarias. En segundo lugar, a aprobación dun plan integral contra o acoso escolar e o ciberacoso. En terceiro lugar, promover acordos con persoas e empresas que ofrecen servicios a través de internet, como poden ser plataformas, redes sociais. Isto ten principalmente 2 obxectivos: elaborar e aplicar medidas de sensibilización e de prevención, así como establecer criterios e tamén mecanismos que sexan áxiles, que sexan urxentes, de denuncia e de retirada de todos os contidos relacionados co acoso e a violencia digital. En cuarto e último lugar, a posta en funcionamento dun servicio gratuito de borrado da pegada digital, que significa suprimir todo o material digital que continúe accesible en rede e que se empregou como instrumento de acoso ou de violencia digital. A eliminación deste material requerirá de resolución xudicial expresa. Outra medida que ademais está recollida neste anteproxecto de lei é a creación dun servicio gratuito de asesoramento no que as vítimas recibirán todo o apoio técnico e tamén toda a información para previr novos ataques e novos supostos de violencia digital. Así mesmo, articularánse medidas para facilitar o acceso de todas as vítimas á información, á orientación e tamén o apoio xurídico, así como se prevé elaborar unha guía informativa sobre dereitos das vítimas de acoso e violencia digital. Polo tanto, esta guía incluirá todas as pautas básicas de seguridade informática, tamén todo tipo de recomendacións para salvagardar evidencias digitais que poidan ser constitutivas de delito. En definitiva, unha nova lei coa que Galicia quere dar resposta a unha forma de violencia de xénero que é cada vez máis frecuente, como é a violencia digital.
Contamos nestes momentos cunha legislación específica que vai a permitir a adopción de medidas integrais para a sensibilización, para a prevención e para a detección do acoso e tamén da violencia digital, así tamén como dar de forma permanente apoio a todas as persoas que a sofren. Sin máis, moitas gracias e quedo a vosa disposición para calquera dúbida. Boa tarde, presidente. Tres cuestións. A primeira relativa ao Consello de Política Fiscal e Financiera que se está celebrando hoxe. O Goberno conta con definir a senda de déficit. Non sei se dende a Xunta confían en que sexa posible e poida haber orzamentos en 2027. A segunda cuestión é sobre un pouco a climatoloxía, o tema de incendios. Estamos nunha vaga de calor. Hai concellos que empezan xa a regular o uso de auga. Non sei se a Xunta está facendo un seguimento e se contempla agora neste momento pois algunha prealerta por seca, emitir algún aviso. E por último, quería preguntarlle tamén, en clave municipal de Santiago, toda vez que se confirma a candidatura de Pedro Blanco, do delegado de Goberno á alcaldía, si cree que isto pode dificultar que Borja Verea sexa o alcalde de Santiago. Gracias. Sí. Primeira pregunta, sí, efectivamente, comenzou o proceso con algúns trámites que ni siquiera o Goberno tiña por que facer, podía tirar directamente, o cal eu creo que isto, despois de tantos anos sin orzamentos, no último ano de legislatura, con estes anuncios, nos momentos en que claramente, na miña opinión, o presidente do Goberno lle interesaba desviar a atención, non ten outra intención que iso. Creo que a día de hoxe hai moi poucas posibilidades, tal como está, prácticamente non son quen de sacar prácticamente ningún acordo no Congreso dos Deputados a elaboración dos orzamentos, que é o acordo máis importante. A min se me antose especialmente difícil. É necesario, me teño escoitado moitas veces, ter orzamentos. Dubido moito que un Goberno que deixou pasar tanto tempo sin intentar siquera aprobalos, agora este empeño de última hora. En todo caso, veremos o que nos presentan o Consello de Facenda, ou se non asistiu o Consello, estaba o Consello da Xunta, estaba precisamente nesta reunión, e a ver cales son os plantexamentos, se polo menos hai intención de facer uns orzamentos útiles e non uns orzamentos pensados simplemente en clave electoral, que me temo, ademais, que vai ser así. Veremos. Respecto á segunda pregunta, sí, tes días de un calor intenso, enorme, con altísimas temperaturas, aparte de todas as precaucións que hai que ter, especialmente as persoas máis sensibles ao calor, existen consecuencias derivadas. A primeira, todo o que ten que ver con lumes forestais. Afortunadamente foron estes días, a pesar das altas temperaturas, días relativamente tranquilos. Non quere decir que non houbera lumes, pero os servizos de extinción actuaron con moita dilixencia. E está o tema da seca, efectivamente. Veremos como evoluciona o tempo durante estes días, pero, as previsións máis inmediatas apuntan a que non se van producir precipitacións nestes días e, polo tanto, a auga, que sempre é un ben escaso en todas partes, tamén en Galicia, hai que facer un uso moi prudente, e eu aproveito unha vez máis para facer ese chamamento á prudencia e á racionalidade na utilización da auga. Respondendo á súa pregunta, me decía si existe algunha posibilidade de ter que declarar algún tipo de prealerta se as condicións seguiran así. Pois, a ver, que nós podemos facelo na zona onde temos as competencias da Conca, que é competencia da Xunta de Galicia, pero se seguiran así a evolución meteorolóxica, non descartamos, en algún momento, ter que declarar, cando menos, a prealerta, que xa, a parte das medidas que implica, é un chamamento á poboación en xeral a un uso racional e medido da auga. E a terceira pregunta, mire, eu teño que dicirlo, teño aprecio persoal, me parece unha persoa
moi respetuoso institucionalmente, digo, polo actual delegado do Goberno, candidato, parece indicar que é así, a alcaldía de Santiago polo Partido Socialista. Non debe ser sinxelo, nin ser delegado do Goberno de Pedro Sánchez, nin ser candidato do Partido Socialista nun lugar como Santiago, onde todos coñecemos a evolución que tivo o Partido Socialista durante esta legislatura e nos últimos anos. Sorpréndeme que o causante de todo isto, o actual líder do Partido Socialista en Santiago, non asuma a papeleta, asuma Pedro Blanco, ou cada partido saberá o que hai que facer, pero creo que isto reforza a necesidade de estabilidade e de dirección no Concello de Santiago e, sinceramente, eu cada vez vexo máis cerca as posibilidades de Borja Verea como futuro alcalde de Santiago. Boa tarde, presidente. Dous temas. O primeiro do Pacto pola Lingua. Tanto vostede como no debate de Estado de Autonomía como conselleiro noutras intervencións no Parlamento situaban o primeiro semestre deste ano como prazo dentro do que presentar as conclusións ou os avances deste pacto. O semestre rematou e, nada se sabe ao respecto. Entón, a pregunta é se hai un novo plazo para presentalo. Cales son os motivos polos que non se cumplira, non se presentara no primeiro semestre, non? Algúnas fontes apuntan a que algúns expertos facían unhas recomendacións, sobre todo respecto ao decreto de plurilingüismo no ensino, que obligarían ou recomendaban modificalo ou corrixilo, que isto sería como unha liña vermella para o Concello, para o Goberno. Entón, en todo caso, se ese é un dos motivos ou é outro, cales son os motivos de que non se presentara en plazo. E a segunda cuestión era sobre unha noticia que publicou o Faro de Vigo respecto á incorporación do novo helicóptero contra incendios, que se retrasa esa incorporación hasta setembro por algo da contratación de medio rural. Se nos pode afondar ou explicar un pouquiño máis isto. Grazas. Sí. A Pacto pola Lingua, a primeira pregunta. Sí, efectivamente, falamos de primeiro semestre. Certo que estamos na primeira semana do segundo semestre e o Pacto pola Lingua presentarase en moi poucos días, dende logo, neste mes de xullo, un retraso casi testimonial. Saben vostedes que participaron moitísimas persoas, eu agradezo moitísimos expertos, agradezo todo o traballo destes meses, concienzudo, con moitas aportacións que hubo que consultar, resumir, darlle coherencia, e, polo tanto, neste mes de xullo, o Pacto pola Lingua será presentado. E faime gracia, porque algúns dos que están metendo máis prisa son aqueles que non quixeron, dende o principio, estar na elaboración deste pacto. Votáronse fora dende o principio, non querían nin escoitar falar do pacto e últimamente escoitei que se entraban as prisas para que a Xunta o presentara. Pois neste mes de xullo o Pacto pola Lingua será presentado e, insisto, agradezo o traballo de todas aquelas persoas, moitas, que aportaron os seus plantexamentos, o seu grado de area, o que eu espero que sexa un pacto co maior consenso posible. Da segunda pregunta, estamos facendo unha incorporación progresiva, non só dos medios da Xunta de Galicia, casi todos están operativos senón tamén a incorporación progresiva dos medios que está aportando o Goberno central. O helicóptero en concreto, efectivamente entrará a operar no mes de setembro e unirase a todos os que se están operando dende hai un tempo e especialmente nestas datas centrales. Há máis detalles da contratación e do retraso, eso yo pode facilitar a Consellería de Medio Rural. Boa tarde. Tres cuestións. A primeira é despois da investidura de onte de Moreno Bonilla, na que o PP asume ideas de Vox, como pasou xa en Extremadura, en Castilla e León, en Aragón. Quero lle preguntar cales son as diferencias entre a formación da que vostede forma parte e a de Santiago Abascal. Hoxe, ademais, Feijóo anunciou que se goberna vai presentar unha lei do non concibido. En Galicia hai unha normativa neste sentido desde hai anos, con algúns supostos máis concretos, e ata agora os datos que se saben é que entre 2011 e 2019 houve como 400 solicitudes. A pregunta é, estes datos non parecen avalar que haxa unha gran demanda social deste tipo de leis? Cal é a motivación, entón, para este tipo de leis? E sobre o Consello de Política Fiscal e Financiera, soubemos agora que o Goberno fala de permitir un 0,1% de déficit o ano que ven para as comunidades autónomas e de aumentar a financiación en torno a un 8%. Pídolle unha primeira valoración. Grazas. Evidentemente, as diferencias están aí e a xente as percibe. A proba é que
moitas persoas, moitas máis que as que elixen a papeleta de Vox, elixen a papeleta do Partido Popular. Por lo tanto, perciben perfectamente as diferencias, e esas diferencias en Galicia creo que son especialmente notorias, donde, como saben vostedes, Vox non ten presencia institucional e, xa dixen moitas veces, eu vou seguir traballando para que así sexa. Ao final son os electores os que deciden, pero, dende logo, nos seguiremos traballando para que a xente teña esa confianza por maioría absoluta no traballo que se fai dende o goberno, das institucións que goberna o Partido Popular, que levan a que a súa presencia sexa menos que testimonial en Galicia. E, por lo tanto, vou dicir, as diferencias as aprecia cada persoa cando elixe a súa papeleta. Eu me alegro que en Galicia o resultado electoral siga sendo o que veu sendo nos últimos anos, supoñendo unha diferencia importante co resto de España. A segunda pregunta. Bueno, efectivamente, dende hai moitos anos, sin necesidade dunha lei, eses beneficios existen en Galicia, que son ventaxas importantes para moitas persoas, moitas familias, moitas mulleres que poden acollerse a moitas ventaxas incluso antes do nacimento, e, ademais, todas estas medidas, esa instauración, veñen do anterior presidente da Xunta de Galicia. De logo, nos, por suposto, mantivémolas en vigor, e actual presidente do Partido Popular. A necesidade agora de facer unha lei ou non a min se me escapa. Dende a óptica de Galicia non era necesario, xa a nivel estatal non sei os condicionantes que poden levar á necesidade de facelo por lei. Pero seguro que os hai cando se fai este plantexamento. Respecto á terceira pregunta, bueno, descoñezo esos datos que vostede me decía, se lle van permitir as comunidades autónomas un 0,1%, dende logo eu podo asegurar que a maior parte da capacidade de endevedamento vai se reservar, non me cabe ninguna dúbida, para a Administración Central, que está máis endevedada e sigue endevedándose que o Goberno Central. Por lo tanto, non sei se se vai permitir un 0,1%, non sei se faríamos uso desa capacidade. Teño repetido moitas veces que en Galicia non ten un problema de débeda, por iso todas as consideracións que fixen o respecto. Quen ten ese problema de endebedamento e cada vez máis é o Goberno Central, que por unha banda sigue aumentando esa capacidade que se autotorga e por outra banda sigue aprobando leyes dende o Goberno Central sen ningún diálogo coas comunidades autónomas e que supoñen un aumento de gasto moi importante. Por lo tanto, eu, sinceramente, preferiría que non se fixeran esas cousas sin diálogo, sin financiación, antes que ahora veñan a decir que nos podemos endebedar como levan eles endebedándose nunha enorme cantidade nos últimos anos. Respecto ao financiamento, 8%, bueno, veremos como se distribuye, que ese é o que da cuestión. Estamos falando de aprobar o primeiro orzamento, se que ao final se aproba, que xa manifestei antes as miñas dúbidas, en moitos anos. Supoño que un dos reclamos será aumentar o financiamento das comunidades autónomas, pero que, se non falamos desa distribución, ese 8% a mí me di moi pouco, porque se unhas comunidades autónomas van estar máis beneficiadas que outras en negociacións bilaterais e sin criterios obxectivos, ese aumento incluso podría ser perxudicial para Galicia. Moi ben, moitas gracias.